Esta entrevista, en principio, surdiu un pouco inda que contigo se podían falar de moitas cousas, por lo menos eu penso eso, a conta do libro de Carlos, non? Un socialismo propio. Que ideas hai aí pechadas, non? E, evidentemente, un libro sempre é fruto un pouco das vivencias personales. Eu son un mozo de 21 anos. Por eso. Veño de rematar a carreira de Dereito. Bueno, ainda que eu estaba moi activo, era unha persona moi inmadura ainda. 21 anos. Moito. É dicir, eu era un rapaz que non era radicalmente nacionalista, mesmo independentista, e logo era rotundamente republicano e democrático e rotundamente antifascista, pero nada máis. No plano ideolóxico do que pode ser, pois, socialismo, marxismo, todo isto, eu ainda estaba sin formar. E estaba moi influído por Piñeiro. Tiña moitas curiosidades, tiña unha formación literaria relativa, tiña a miña formación musical, o que queiras. Pero eu, de repente, pois eso, da Compostela dos anos 50, salto ao París de la Rive Gauche, dos anos 50 e tantos, fase final da Cuarta República. Entón, por tanto, foi como unha inmersión non só lingüística, sino inmersión nunha cultura completamente distinta, e para min era, isto sí que é liberdade, e isto sí que é unha sociedade democrática.